Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información nesta xornada de luns, día 24 do mes de novembro, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Tamén se o precisan, se queren, por internet, en rtvcerceda.com ou na nosa canle de YouTube TV Cerceda. Pois elles vamos a falar do encendido das luces da Nadal, da programación do Concello para este Nadal, pero tamén de un monólogo que haberá esta fin de semana de Leti da Taberna. Falaremos da viaxe ás luces de Vigo, que xa están esgotadas, e insistimos nelo, pero tamén do Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres, que vai a ser xa na xornada de mañá. A Asociación de Veciños de Queixas volven o programa Quen anda aí da Televisión de Galicia. Saberemos cando e como poden facer. Tamén falaremos da renovación do DNI, da Oficina de Rexistro Clave e do termalismo do Inserso. En canto aos deportes e luns, imos a repasar os resultados dos nosos equipos nesta fin de semana e, por último, o tempo, que para mañán tornase xa máis anticiclónico. Pois comenzamos por orden cronolóxico co que haberá na xornada xa de mañán, porque mañán é o 25N, o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres. O Concello de Cerceda conmemora o 25N, o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres, mañán martes. Se realizará unha andaina chamada Cerceda Camiña contra a Violencia á Muller. Vai a ser pola mañán, ás 10:30 polo paseo fluvial e pola vía verde. Ás 12 do mediodía terá lugar a lectura dun manifesto. Os interesados poden inscribirse, aínda se queren, no teléfono 981 68 50 01 ou achegarse e animarse a ir a esa andaina, que será mañán. As persoas que participen nos obradoiros de memoria poden anotarse directamente coas monitoras. Isto é para a xornada de mañán, o propio día do 25N. E o Concello, con relación precisamente ao Día Mundial da Non Violencia contra as Mulleres, tamén organiza o venres 19 do vindeiro mes de decembro unha charla informativa sobre violencia sexual e agresións sexuais con alumnos de cuarto da ESO do Colexio O Cruce de Cerceda. O Concello colabora ademais coa campaña Pasos Firmes, Pasos Seguros, da mancomunidade cos colexios. Este Nadal, o Concello volve a preparar unha programación que vai a comenzar xa esta fin de semana co encendido das luces. Será no campo da Feira de Cerceda e no campo da Feira das Nenas da Silva, donde, insistimos, comece a programación de Nadal que organiza o Concello de Cerceda. Este sábado, día 29, dende as 6 da tarde ata as 8 da tarde, nos campos da Feira de Cerceda e da Silva terá lugar o encendido das luces, que irá acompañado con máis actividades e tamén con degustación de rosca de chocolate. Eso será o encendido das luces no campo da Feira de Cerceda e no campo da Feira das Nenas da Silva este sábado que ven, día 29, dende as 6 da tarde ata as 8. Mais adiante, xa no mes de decembro, o día 18, que xoves, voltará a estar Papá Noel en Cerceda para visitar os máis pequeniños na escola infantil, pero tamén estarán no Colexio Cruce, no Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva, e estarán no Centro de Día e Fogar Residencial de Cerceda. Tamén farán visitas a algúns establecementos comerciais. Eso será o xoves 18 de decembro. E queda pendente a visita dos Reis Magos, coa cabalgata, que será o 5 de xaneiro, cabalgata e recepción dos Reis Magos, unha cabalgata que iniciarase ás 4 da tarde dende o Concello, con un percorrido polo propio Concello, e logo a recepción se fará ás 7:30 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda. Máis actividades esta fin de semana, este sábado que ven, hai un monólogo de Leti da Taberna, este sábado, día 29, ás 8:30 da tarde, no Auditorio Municipal de Cerceda, terá lugar un monólogo de Leti da Taberna chamado Enredada.
É gratuito, pero poden inscribirse ou deben inscribirse na propia web do Concello, nun enlace que atoparán. Leticia Miraz, máis coñecida como Leti da Taberna, é taberneira de nacemento e sociosanitaria de formación. En maio de 2020 comenzou a subir contidos ao TikTok e actualmente acumula dúcias de miles de seguidores nas redes sociais, converténdose nunha taberneira virtual. Utiliza a retranca para realizar crítica social. Leti da Taberna trae o seu primeiro monólogo no que explora en ton irónico a nosa relación coas redes sociais e como nos influyen no noso día en galego e con perspectiva feminista enredada enche o escenario de luz e enerxía. Isto será, lembren, este sábado que ven, día 29 ás 8:30 no Auditorio Municipal de Cerceda. Insistimos que esto vaya a ser este próximo sábado, donde todos aqueles que queran participar neste monólogo será no Auditorio Municipal de Cerceda de xeito gratuito, pero a tenor de que se encha deben reservar, inscribirse na propia web do Concello. Máis temas, recordámoslles un día máis que esa excursión que o Concello organiza a Vigo, tamén no vindeiro mes de Nadal, xa está completo. Prácticamente encheronse 2 autocares en apenas unha mañán. Esta excursión será no mes de decembro, o luns 22 de decembro, que irán pois prácticamente 100 veciños do noso Concello a visitar primeiro a bodega, unha bodega previamente que vai a ser a de Paco e Lola, e despois andarán xuntos e pola tarde visitarán e farán unha ruta polas luces de Nadal de Vigo. Máis actividades. A Asociación de Veciños de Queixas volven ao programa Quen anda aí da Televisión de Galicia. A Asociación de Veciños de Queixas, en colaboración co Concello de Cerceda, volven a organizar unha excursión a grabación do programa da Televisión de Galicia Quen anda aí. E ademais terán a particularidade de que será un programa especial onde terá lugar a un encendido das luces de Nadal no propio programa. Será este venres que ven, xa venres día 28, este venres que ven pola tarde, dende as 4:30, mellor dito, dende as 2:30 ata as 7:30 da tarde en Ordes. Este venres día 28 de 14:30 de 2:30 a 19:30 a 7:30 en Ordes. Hai un servicio de bus que sairá de Xesteda, polo Calvario, Pau do Lobo, Estación de Queixas e Museo do Moucho para dirixirse a Ordes. Quen queira anotarse, é gratis, teñen que anotarse por teléfono ou por WhatsApp. Poden facelo no 661 65 31 02. 661 65 31 02. Eso é o teléfono ou WhatsApp o que teñen que chamar para ir este venres á grabación do programa da Televisión de Galicia Quen anda aí. E ademais repartiránse auga, froita e chocolatina entre os que vayan nesa excursión. E tamén lle recordamos que o próximo mércores, día 3 de decembro, se pode renovar o DNI ou o pasaporte en Cerceda. Teñen que coller cita previamente, teñen que facelo na planta baixa, nas oficinas da Policía Municipal. Ali daranlle a cita e agora para renovar o DNI en Cerceda o mércores 3 de decembro, cando veña unha unidade móvil da Policía Nacional a facer ese trámite. Tamén lle falamos da oficina de rexistro clave que ten o Concello de Cerceda, é dicir, aqueles que queiran acadar a identificación clave para poder relacionarse electrónicamente coas administracións, poden facelo en Cerceda. Chegándose á casa do Concello, ali nunha oficina, un empregado público verificará a identidade mediante a presentación do DNI e un número de teléfono móvil, onde chega mensaxe SMS de benvida ao sistema. Clave é un sistema que permite a identificación ante as administracións públicas para realizar trámites. Poden acadalo en Cerceda sin ter que achegarse a outros lugares. Tamén lle recordamos que ten aberto plazo o termalismo social do Inserso, especialmente o prazo vai a rematar o primeiro para a primeira quenda
que vai a ser do mes de febreiro a agosto do vindeiro ano 2026. Para a primeira quenda, o programa de termalismo social do Inserso remata o plazo o 4 de decembro. Ese sería o último día para solicitar praza para a primeira quenda, que vai de febreiro a agosto do ano que ven. Se queren para a segunda quenda, poden aínda, en este caso, solicitar a plaza ata o 14 de maio. A segunda quenda vai de setembro a decembro. Se teñen algunha dúbida, tamén poden achegarse se teñen a dúda, a casa do Concello, as oficinas de servicios sociais na terceira planta, ou poden chamar ao 981 68 60 68. Nos imos ca páxina deportiva, donde falamos dos partidos da fin de semana. Imos a ver como foron os resultados. Na primeira categoría Galicia, o Queixas empataba na casa a 4 tantos contra o Praíña, xogado onte. Queixas 4, Praíña 4. Queixas tivo que facer dúas remontadas ao longo do encontro, porque nada máis comenzar, un gol en propia porta puña en contra o Queixas 0-1. O descanso remontaba, o Queixas puñase por diante, 2-1 chegaban ao descanso, pero na primeira metade, en apenas 12 minutos, o equipo visitante conseguía 3 tantos, 2-4, e aínda así o Queixas foi capaz de empatar o partido. Xa no tempo de desconto conseguía Micael o cuarto tanto. Os tantos do Queixas foron acadados por Pablo, por Gonzalo, de penalti, e 2 de Micael, que incluso tamén foi o que conseguiu primeiro en propia porta, pero que ao final tamén foi quen de conseguir que o Queixas puntuase e siga sumando puntos na clasificación desta categoría na que volveu este ano a Primeira Galicia. Queixas 4, Praíña 4. Na terceira categoría Galicia, o Atlético Cercedense leva unha boa racha de resultados. Teixeiro 1, Atlético Cercedense 3. Victoria para un Atlético Cercedense que se aproxima máis ao primeiro clasificado. Os tantos de Marcos Martínez 2 e de Bruno foron suficientes para conseguir os 3 puntos. O San Martiño conseguiu unha victoria. San Martiño 1, Coirós 1, victoria pola mínima, pero victoria importante para o San Martiño para coller folgos na clasificación e subir postos. O descanso se chega con empate a 0 tantos e o tanto de José foi o que deu na segunda parte os 3 puntos ao San Martiño. E o Rodís perdía na casa pola mínima. Rodís 2, Aranga 3, sempre foi por detrás no marcador, no descanso xa perdía 0-1 e os tantos de Ángel e de Jacobo non foron suficientes para tan siquiera conseguir un punto. No fútbol femenino, pois nova victoria do Atlético Cercedense femenino, que con un partido menos na clasificación está aí a tan só un punto do primeiro clasificado. Curtis 1, Atlético Cercedense femenino 4 foi o resultado. Xa o descanso vencían por 1-2. Ao final os tantos de Laura en 2 ocasións, de Sara e de Inés Cajiao foron os que fixeron que o Cercedense sumase 3 puntos máis no fútbol femenino. Nos juveniles, no fútbol base do Atlético Cercedense, perdían contra 11 Caballeros 3, Atlético Cercedense Xuvenil 1, o tanto acadado por Raúl. Os cadetes venceron Atlético Cercedense Cadete 3, Curtis 1, tantos de Hugo, de Aarón e de Marcos. Por a súa parte, os infantís tamén venceron Atlético Cercedense Infantil 3, Paiosaco B 0, tantos 2 de Ales e outro de Darío. Os máis pequenos, os alevíns, o equipo A, Atlético Cercedense Alevín A 4, Olímpico B 3. E o equipo B tamén vencía a Abellá B1, Atlético Cercedense Alevín B 3, será o resultado. Os benxamíns, o Atlético Cercedense A vencía por 3-2 o Sada B e o B perdía por 6-0 en Abellá. Pola súa parte, os prebenxamíns perdían na casa. Atlético Cercedense Prebenxamín 1, Victoria B3 foi o resultado. No fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, Paiosaco 3, San Martiño 3, ese foi o resultado, empatado San Martiño en Paiosaco, e ao final pois, sumaba un punto e sigue líder destacado na clasificación. O Cerceda perdía en Santa Margarita 3, Cerceda de veteranos 0.
E por último, na segunda B de veteranos, Obrero 1, Rodís 3, victoria para o Rodís no Condús por 1-3 na segunda B de veteranos. Xa rematamos co tempo, un centro de baixas presións a que estamos tendo, pois xa irá desaparecendo, de xeito que a partir xa de mañán volveremos a unha situación de máis estabilidade e situación de unha atmósfera pois anticiclónica. Irán remitindo as chuvias, aínda que aínda os ceus poden estar algo nubados, e as temperaturas manterán estes valores máis suaves. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía, saúdos na radio, onde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión está Manuel Eirís e na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.